moito lle debemos a estas mulleres, como a Rosalía, que tomaron a palabra para nos mostrar outra maneira de ler o mundo. Ela escribiu con irtas rabuñaduras de toxos e de espinas. Se lemos o prólogo de La hija del mar, vemos unha muller daquela época do século XIX como reivindicaba, como denunciaba aquela falta de oportunidades para que as mulleres tamén pudesen dicir o que sentían. Dicían, danos unha migalla de liberdade, e remata ese prólogo dicindo, porque todavía non les es permitido a las mujeres decir lo que sienten e lo que saben. E escribo, para que? Volvede ao máis fondo da alma tempestosas imaxes, ide a morar coas mortas relembranzas, que a man temblorosa no papel só escriba palabras e palabras e palabras, da idea a forma inmaculada e pura, onde quedou de nada.